O consumo de produtos galegos é a mellor opción nestas datas para xerar riqueza e emprego nas vilas. Así o entende o BNG de Ribeira, que vende lanzar unha campaña de apoio ao comercio local para incentivar o consumo nas tendas de barrio, como alternativa a grandes superficies ou plataformas de venda online. Ademais do reparto de folletos informativos, os nacionalistas lanzaron unha serie de propostas para contribuir a dinamizar un sector moi afectado pola crise sanitaria. Entre elas, a necesidade de promover unha nova lei de comercio que regule horarios e tempadas de rebaixas e a creación dun selo de calidade para os produtos de orixe galega. A lei de comercio merece outro tipo de legislación que permita establecer uns horarios comerciais acordes ao seu tipo de comercio. Non pode ser que haxa grandes empresas que poidan abrir en domingo, que poidan ter as rebaixas liberalizadas, porque iso é un sector que vai a competir de maneira desleal co pequeno comercio. Tamén creemos que hai que crear un selo de calidade para os produtos pesqueiros, marisqueiros e da horta, co que reforzar o seu carácter ecolóxico e tamén co que promover alzas nos prezos para que o sector se vexa reforzado. Dende o BNG destacaron tamén a importancia da posta en marcha dos bonos comercio, que ademais dun aforro para os consumidores nas compras de Nadal, suporá un importante pulo das vendas nos numerosos comercios adheridos á campaña Ama Ribeira. E dende o Bloque Nacionalista Galego estamos moi contentos de que unha medida proposta polo Bloque Nacionalista Galego no pasado mes de agosto, como é o bono comercio, estea tendo tanto éxito, estea tendo tan boa acollida por parte dos comerciantes e tamén das familias de Ribeira. Ese bono comercial está permitindo xerar un impacto económico moi positivo na nosa localidade e, ademais, está permitindo a moitas familias facer parte das súas compras de Nadal no que hai un desembolso económico importante.